días, señorías. Como consideración previa, o proxecto político de Marea, co que Marea nace e o que Marea se presenta ao conxunto da sociedade galega, foi, dende o primeiro momento, un proxecto nacional galego baseado na democracia e na xustiza social. Isto significa, na articulación, neste caso, do discurso económico en materia de financiamento, o recoñecemento dun determinado contexto, o contexto da plurinacionalidade, o contexto, polo tanto, do recoñecemento como principio básico para artellar o discurso de financiamento e de soberanía fiscal, e alrededor dello o desenvolvemento dunha serie de consecuencias que expoñeremos a continuación. Quero dicir con isto en relación á exposición do tema de dúas cousas. En primeiro lugar, que partindo dese eixo da soberanía fiscal, sendo parte do eixo troncal formulado polo BNG, imos votar favorablemente a toma de consideración, aínda que nós posteriormente extraemos as nosas propias consecuencias dada a forma de concebir a articulación dese proxecto nacional en galego e no conxunto do Estado español, que, polo tanto, dará lugar a que eu explique cales son esas circunstancias particulares. Tamén non deixa de ser sorprendente que a estas alturas do ano, co debate xa moi avanzado en termos políticos e incluso de carácter económico, aínda a día de hoxe non coñezamos cal é a proposta do Partido Popular en materia de financiamento autonómico, porque non se trataba, como xa dixemos aquí fai varios meses nesta tribuna, de expertos independentes, senón de políticas que fixesen que despois os expertos pudesen desenvolver unha articulación concreta desa posición política, posición que ainda seguimos ignorando a día de hoxe, co caso supoñemos que non é máis ni nada menos que defensora dun statu quo que nos creemos que é necesario modificar. Por lo tanto, o enfoque ao que me refere agora é un enfoque soberano e confederal da maneira de concebir o financiamento autonómico, e que debe responder a tres cuestións: o que, o para que e o como. Ese primeiro que, a hora de articular un sistema de financiamento autonómico xusto e equitativo para o noso país, implica en primeiro lugar soberanía fiscal, consecuencia desta maneira tamén do carácter nacional galego, algo que foi recoñecido xa na Constitución de 1978, naquele momento co carácter de nacionalidade histórica, e que, polo tanto, non supón ningún tipo de afrenta constitucional, aínda que, evidentemente, a potestade originaria para establecer tributos establecida na Constitución daría lugar a unha posible articulación da capacidade normativa plena en materia impositiva pola vía do artigo 150. Para nós é tamén unha cuestión de corresponsabilidade, ou máis ben, por decirlo plenamente, de responsabilidade. É un sistema imperfecto aquel que prevé un poder político que ten capacidade para recabar os impostos e que despois confire a outro poder unha capacidade limitada de gastar atribuindo competencias. Non é admisible a existencia dun deber competencial por parte da Xunta de Galicia de atender dereitos fundamentais e dereitos sociais, pero despois non fornecer recursos para facelo. E anulado a isto, como corresponde nunha democracia, ten que vir, evidentemente, sellado co principio de control electoral. É necesario referendar ou non políticamente a quen está facendo non solamente as decisións de gasto, sino tamén as decisións de ingreso, e unha ou outra teñen que ser corresponsables, é dicir, debemos de exixir a quen ten a obligación competencial de establecer políticas de gasto público por ter competencias asignadas, tamén a capacidade tributaria, entre outras cousas, para que a ciudadanía poda decidir a existencia dunha correspondencia entre ese ingreso e ese gasto e o tipo de políticas fiscais e de políticas en xeral que se queren establecer con relación a isto. Por lo tanto, como non é admisible, entendemos nós, un régimen de competencias sin control sobre os recursos, é polo que tamén entendemos que desde o punto de vista desta óptica a soberanía fiscal é unha solución a este problema. En terceiro lugar, relacionado con isto, o control sobre os ingresos e non solamente a contención sobre os gastos, que foi o que levamos visto durante estes últimos anos. Isto é tamén un exercicio soberano dunha política fiscal relacionado tamén cas políticas que derivan da propia competencia material que establece o Estatuto de Autonomía. Nos queremos activar un mecanismo de xustiza social que se produce cando se redistribúe renta e riqueza. E a redistribución de renta e riqueza non se produce solo exercendo a competencia material sobre o que establece o Estatuto de Autonomía, senón tamén recadando mediante a vía impositiva a riqueza de quen a ten para poder redistribuíla conforme aos principios de solidaridade. Soberanía, por lo tanto, para facer política social, soberanía para facer política fiscal de carácter social,
redistribución de renta. E fronte a isto nos atopamos hasta este momento con un neoliberalismo impositivo e insolidario que está instalado agora no conxunto do Estado e tamén no goberno da Xunta, onde medra a recaudación, e acabamos de coñecer os datos dos últimos anos, a costa dos impostos indirectos, mentres baixa a recaudación a costa dos directos, particularmente nos beneficios empresariais, algo que consideramos totalmente inaceptable. A segunda parte desta exposición sería o para qué. Nos entendemos que o para qué respóndese ca idea de suficiencia de recursos. Temos dereito a atender os dereitos fundamentais e os dereitos sociais que nos son encomendados neste vetusto Estatuto de Autonomía que sería necesario mellorar e superar, establecendo e recoñecendo novos dereitos sociais e novos dereitos de carácter fundamental que agora non son atendidos convenientemente desde as políticas do noso país e, por lo tanto, eso fundamentaría tamén a necesidade de calcular cales son as necesidades de gasto en función tamén da satisfacción dos dereitos sociais do conxunto da cidadanía e que para iso nos queremos autonomía, para facer política social, para poder redistribuir renta e riqueza, para que todo o mundo poda vivir mellor. E tamén, porque non, e xa dixemos moitas veces, co desexo de ampliar e mellorar liberdades públicas e dereitos fundamentais de carácter social, para o cal fan falta tamén recursos económicos. En definitiva, para satisfacer materialmente o contido da autonomía que ten carácter político, non administrativo. Non somos meros xestores como un concello de unha serie de recursos e de competencias. Temos capacidade política, e capacidade política significa non solamente gastar, sino decidir de que maneira se recauda e de que maneira se exerce a solidaridade social neste corpo de carácter civil que constitúe o conxunto da cidadanía galega. Nós non nos conformamos con un sistema que a día de hoxe prevé que a suficiencia de recursos únicamente debe facerse tendo en conta a fotografía fixa que ofrece a nosa sociedade. Non nos conformamos ca idea dunha Galicia minguante na que xa que atender unha poboación dispersa e envellecida. Estamos fartas dese discurso. Queremos que a autonomía política sirva dunha vez por todas para revertir as situacións sociais que non son desexables para o noso país. Non queremos un país minguante, queremos un país que teña oportunidades de futuro. Non queremos paro, non queremos emigración, non queremos despoboación, non queremos desarticulación do país e para iso necesitamos unha política fiscal alternativa. Por iso a suficiencia de recursos. Neses términos queremos nós concebir o debate do financiamento autonómico e queremos que todo isto sirva para cambiar en definitiva o noso país desde un punto de perspectiva social, facendo políticas sociais. De onde saen os cartos? Se nos dixo aquí fai varios meses por parte do propio presidente da Xunta que o novo sistema de financiamento debía servir para repartir o que hai. Nós non concordamos con iso. Hai máis recursos que os que se poñen en riba da mesa para o novo sistema de financiamento autonómico. O sistema de financiamento actual que se pretende reformar pon sobre a mesa non poñer máis recursos que os que hasta agora se poñían para as comunidades autónomas. E nós pensamos que iso non debe ser así. O Estado ten capacidade e está recaudando por unha serie de competencias que exerce e por outras que non exerce, pero está recaudando igual, sin que exista unha correlación entre o diñeiro que recauda e as competencias que exerce, e todo iso debe ser aberto. Por lo tanto, debe haber máis diñeiro para financiar adecuadamente as comunidades autónomas e para financiar neste caso concretamente o noso país con relación aos recursos que necesita para satisfacer as necesidades sociais das súas maiorías. E isto non se está facendo. E o Partido Popular non ten vontade de facelo. Por iso nós rexeitamos calquera modelo de mantemento do statu quo, porque queremos asegurar un benestar que agora non se asegura porque non existe correlación entre competencias asumidas polo Estado e o seu sistema de financiamento. E o terceiro punto sería o como. Como facer este sistema de financiamento? Pois nós creemos que os dos principios anteriores deben de conxugarse co principio de cooperación, un sistema de multilateralidade dende a igualdade, o reconhecemento pleno da capacidade fiscal de cada un dos elementos que integran con carácter soberano o Estado español e, por lo tanto, a partir de aí, en pé de igualdade, negociar un modelo xusto e equitativo que permita atender as necesidades de carácter social do noso país. Cooperación para garantizar o solo de ingresos. Nós dixéndolo forma parte do noso discurso económico. Non temos un problema de teito de gasto, temos un problema de solo de ingresos. Temos que garantizar, e para eso están as institucións, para garantizar a suficiencia de recursos para atender as demandas sociais. A xente ten dereito a vivir con dignidade e a obrigación dos poderes públicos garantizar as condicións materiais para vivir con dignidade e, ademais, para desenvolver económicamente, culturalmente, de forma próspera o conxunto do país. E a eso hai que facelo de forma cooperativa para asegurar que a redistribución de renta e riqueza se produce asegurando un mínimo de ingresos. Ese mínimo de ingresos se produce cooperando nese gran patio de Mazás que neste momento constitúe o Estado español, nesa gran casa que neste momento constitúe o espacio europeo.
Contexto estatal, por lo tanto, e contexto europeo de cooperación. Rexeitamos o dumping fiscal, rexeitamos a desfiscalización das rentas do capital, a desfiscalización dos beneficios empresariais. Creemos que hai que buscar a riqueza alá onde exista e temos que evitar por todos os medios a ilusión e a evasión fiscais, algo que desde logo é de grande interese ao Partido Popular, que despois dese gran patriotismo español baseado na indisoluble unidade da nación que lles leva tamén a non entender o principio de soberanía fiscal e de cooperación, despois eso se utiliza en Suiza ou Panamá como segundas nacionalidades. Por lo tanto, nós nun reforzo da loita contra a evasión e a ilusión fiscal entendemos que debe facerse tamén un sistema con carácter cooperativo. Vou rematando, en definitiva, en Marea o que pretende a soberanía fiscal para asegurar ingresos suficientes que permitan realizar a redistribución de renta e riqueza no noso país, é dicir, realizar a xustiza social e poñer en práctica políticas económicas que nos permitan reverter a situación minguante en que nos ten asumidos a política neoliberal do Partido Popular. Non nos resignamos ni nos resignamos ao Partido Popular ni ao seu esmercemento. Queremos unha Galicia próspera e por iso defendemos un sistema alternativo de financiamento. Moitas grazas. Gracias, señor Villares. Grupo Parlamentario Popular, señor Puig.